Vamos allá. Moi boas a todos. Imos comezar entón coa retrospectiva do neoloxismo do ano. Un prazer facer esta pequena retrospectiva despois de, que levo? 6, 7 anos facendo isto. Espero que sea un poquinho explicar a historia, como chegamos ata aquí, e, por suposto, máis importante, o que máis interese ten, as candidatas deste ano. Unha escolla este ano realmente interesante. E aparte, para min, unha vez pioneira, que é facer un PowerPoint polo Twitch. Unha mistura do clásico, do tradicional, retromoderno, unha cosa fantástica. Así que vamos alá. Vale, vamos a empezar polo principio, porque haberá algún que non sepa, vale, que é isto do neoloxismo do ano, vale? Pois a idea do neoloxismo do ano é basicamente celebrar que o galego é unha lingua viva. Que é unha lingua viva? Pois, bueno, hai diferentes criterios que se poden aplicar, pero un dos máis aceptados é unha lingua viva é aquela que crea palabras novas, vale? As linguas constantemente teñen que estar adaptándose pois ao que a xente fala, non? No día a día, porque, joder, a vida está chea de novidades, novas realidades hai que darlle nome. Se ti falas acadio ou sumerio, eso é unha lingua morta, ninguén fala hoxe en día. Como se di dron ou internet en acadio ou sumerio? Iso está morto. Pola contra o latín, se non estou trabucado, usan os cardenais tamén en Roma e a Igrexa, pois, de cando en cando saca unha encíclica en latín, así que supoño eu que terán palabras para cousas como televisor ou ciberacoso ou así. Vale? Pois o galego é unha lingua viva, joder, obviamente, usámola todos os días, estamos constantemente na busca de palabras. Este certame é para demostrar que o galego é unha lingua viva, que crea palabras constantemente, ano tras ano, pum, pum, pum. Así que collemos as que máis nos gustan dun ano e votamos. A que gaña é o de menos. O importante realmente é o concepto, a idea de que estamos aquí, pois joder, o partido, pois a mí gustame esta, non, esta foi máis importante, etc. Vale? Esa é a idea do neoloxismo do ano. Que o galego está vivo e imos celebrado. Vale. Quen organiza isto? Pois, como digo, son eu. Vale? Por qué? Pois porque alguén o tiña que facer. Penso que é unha cousa que é interesante que exista, ata o de agora, ninguén se animou a facelo, eu estaría encantadísimo con a institución con máis peso, a Real Academia, a Asociación Galega da Lingua, o Instituto da Lingua Galega, o Consello de Cultura Galega, que alguén así con peso o fixera, pero como non o fai ninguén, pois polo de agora fago eu. Que credenciais teño para facer isto? Pois, home, formación en lingüística teño, así que tampouco estou coxo de todo. Teño ese extra de motivación do converso que che dá ser do falante, que parece que estamos aí todos como os que deixan de fumar, non? E sempre dando a puta brasa. Pois o mesmo coa lingua, bueno, obviamente estou moi motivado, porque senón non estaría aquí a facer isto. Así que, calquera problema que vexades, culpa miña. Calquera cousa boa que queredes louvar, cousa miña. Eu vou non comer todo, o bon e o malo. E, por suposto, consellos, feedback, todo o que querades dicir, terei aí a orelliña porque no cabo isto algo fago para toda a comunidade algo falante. Nada máis. Vale? E o máis importante, como chegamos a este punto? Por que me decidín a facer eu todo isto? Pois, curiosamente, esta persoa de aquí, o señor alcalde de Vigo, Abel Caballero, ten un peso importante en como se chegou a establecer esta longa tradición xa de 6 anos que levamos. Pero vou deixar aí o cliffhanger e polo de agora imos dar un pasiño máis para atrás, vale? O do neoloxismo do ano realmente non é tan novioso. É dicir, existen certames de elección da palabra do ano desde hai como 50 ou 60 anos, vale? O primeiro foi o Wort des Jahres, dos alemáns, do ano 70 e pico, vale? Que dixeron, ostres, vamos a escoller unha palabra que simbolice o ano, non? Este ano que acaba de rematar, pois que reflicte o zeitgeist, un serie de eventos que ocurriron, ou se cadra unha palabra que se repetiu moito, por unha nova realidade que entrou en tromba e copou as vidas, non? E comezaron. E como a idea estuvo moi ben, pois callou bastante ben, outras linguas comezaron a facelo tamén, vale? No inglés fanno como hai 5 acentos diferentes, porque cada dicionario fai o seu, o Oxford, o Cambridge, Merriam-Webster, Linguist Society of America, American Dialect Society, todo, vale? En castelán me afundeu o que fai, en galego tamén existe. En galego, o portal das palabras da Real Academia Galega fai a palabra do ano, que é justamente a mesma idea, vale? Din cal é a palabra que mellor recolle ese cadra o que a xente opina que debería ser encumbrada e destacada como a palabra do ano. De feito, a votación para este ano comezou onte, as candidatas son estas que puxen eu aquí, Coada, polo do volcán da Palma, Gromo, pois pola pandemia, obviamente, a resiliencia, tamén relacionada con ese rollo de voltar despois da pandemia, hasta Xugueiras, porque van gañar a Eurovisión do ano que ven,
E vacinódromo, pois, porque é un concepto super chulo, moi axeitado, non? Pódese votar xa, como digo, vou poñer aquí polo chat o enderezo para que pasades votar agora mesmo, porque, joder, é unha cousa moi boa que, mira, aquí, vale, aí tedes, non sei se podes clicar ou non, penso que sí. Pero bueno, soamente por poñer un pouco de contexto, outros anos as palabras que gañaron son estas de aí. Corrupción, refuxiados, irmandade, afouteza, deseucaliptización, vaya tela, sentidiño e nós. Vale, como vemos aquí hai un pouquiño de problema, ou por lo menos para min un pouco de problema, non? É que son palabras un pouco, pois pouco anodinas, non? Realmente non son moi destacadas, quer dicir, non é culpa súa, claro, ao final a xente vota o que vota, non? Pero, bueno, eu vía como que realmente non era moi emocionante, non era moi excitante, non? E cadrou que hai outra forma de enfocar este tipo de certames das palabras do ano que me gusta un pouco máis, vale? Son os certames do Neologismo del Año que fan en catalán. Eu cadrou que tiven a sorte de estar traballando 3 anos na celebración deste certame e dixen, hostia, este enfoque gustame moito, vale? Como funciona o asunto? En vez de coller unha palabra calquera que simbolice o ano, escollen xustamente dentro das palabras novas, entre aspas, dese ano, vale? A idea tamén é que a palabra que escollen, que a xente vota, vale? É unha palabra que non está no dicionario do Instituto de Estudis Cataláns, bótana para que entre no dicionario. En plan, esta palabra está fora, pero realmente xa cumpliría que estivese dentro. Vale? Entón, algunhas das galladoras que houve outros anos foron Dron, Zagás, Urbitat, Animalista. Vemos un pouquiño máis evidencias, non? Como máis probas de, joder, esta é unha lingua nova, que do día a día que avanza coa sociedade, non? Que penso que algo que as linguas que estamos un pouco minorizadas pois nos compre moito, non? Sempre reforzando que somos tan linguas como as que máis ás veces, non? É un xeito moi divertido e moi interesante, pero a xente pois escolle, pois eu creo que tal, joder, esta úsase moito máis. E, bueno, e xera un pouco de debate que sempre é interesante, non? Enlazando co que dicía antes, unha lingua que crea é unha lingua viva. Entón, gustoume moito a idea cando coñecín, comecei a traballar para eles, dixen, isto estaría ben facelo pro galego, vale? Pero bueno, quedoume aí como a idea do fondo da cabeza, pensando, bueno, sí, isto estaría ben que alguén o fixese, vale? Pero cadrou que no ano 2015, en xuño, se lembro ben, no verán, dende logo, aconteceu algo que precipitou a miña decisión de focar por aí. A ver se adiviñades o que é. É algo que chegou a Galicia no ano 2015, como digo, en xuño, algo novidoso, vale? Venga, non deixo máis a tensión. Isto. Vale, como chamades a isto? Porque moi probablemente estades a pensar, vale, isto en castelán chamase dinoseto. Pero cantos de vos sabedes que isto en galego é adinosebe? É feminino, seto non é unha palabra galega, a palabra equivalente en galego do castelán seto é sebe, vale? Pois aí está a resposta. Cando apareceu esta estatua, vou chamarlo de alguna forma, en Vigo, estaba como un pouco equilibrado máis ou menos o uso dos dous termos, non? Claramente, víase que se cadra o termo castelán ia acabar por impoñerse, como é habitual, pero había un pouco de todo. Entón, cando chegou decembro, e o Portal das Palabras convocou a súa palabra do ano, varios, lembro aquí, por exemplo, o amigo César Ciceliños, que tamén estaba aí, suxerimos que Dinosebe fose a palabra do ano, justamente por popularizar o termo en galego, por fomentar este tipo de formas novas antes de que sexan fagocitadas polo castelán, vale? E sexan elixidas. Pero non pasou o primeiro filtro. Non chegou sequera a ser unha das candidatas a votar, porque o que fai o Portal das Palabras é recolle candidaturas, logo escollen un número variable, 5, 8, non sei se agora chegaron a 10, e logo o público vota desa selección, vale? Pero non chegou sequera a esa segunda fase. E, a mí non me gustou nada, que non chegase sequera. Ao final, aquela non sei se foi o ano que gañou Refuxiados, algo así, que non digo que estea mal, pero penso que Dinosebe tiña un pouco máis desa forza necesaria, parte da labor do Portal das Palabras da Real Academia Galega é xustamente potenciar ese tipo de formas, vale? Eu enfadei un pouquiño, a verdade, cheguei a facer unha pequena campaña no Twitter, aí está o tweet que puxen na altura, con esa imaxe
enternecedora e melancólica, hasta un hashtag aí, non sei, palabra do ano, vale? E pensei, isto sería a típica palabra que, de seguro, se fixéramos un neoloxismo do ano, acabaría gañando. Pero na concepción da palabra do ano, o portal das palabras, non ten encaixe de todo, vale? Así que, efectivamente, a Dinosebe foi o xerme orixinal que provocou que acabase facendo este certamen. Ola, Bea, un saúdo. Vale? Pero ainda quedaba un pouco máis, vale? Se xa tiña idea de que un neoloxismo do ano sería interesante, se o feito de que Dinosebe non fose elixida a palabra do ano foi como o 99%, cando o ano seguinte, 2016, e durante o ano, estaba pensando, bueno, se cadra cando chegue decembro tento mover algo, e tiña un pouco de dúbida de se realmente isto podría ser sustentable, e dicir, vale, pero vou ter palabras abondo todos os anos para chegar a montar unha votación deste tipo. Pero, de novo a providencia, igual que a Dinosebe chegou para confirmarme ese sentimento, no verán de 2016 aconteceu outra cousa que me confirmou, sí, eu penso que todos os anos vai haber unha palabra interesante, vale? E o que aconteceu foi que a TVG creou un GIF que contribuiu a popularizar unha palabra que xa ficou en todos os nosos corazóns desde entón, vale? Que acontece cando xuntas un xabaril e un porco vietnamita? Un porcoril. Vale, cando apareceu o porcoril, ese termo tan fantástico, foi cando tive a confirmación de, vale, non é que teña xa abondas palabras para facer o certame este ano, que ademais xa sei cal vai ser a gañadora. Así que, chegado a decembro, non o duvidei máis, dixen, imos adiante, vamos montar isto. Vamos facer agora un repaso das palabras que desde entón foron sendo candidatas cada un dos anos, cun pequeno comentario de como fixen a selección. Claro, o primeiro ano estaba todo, pois, era moi amateur. Ainda é hoxe amateur a cousa, vale? Pero realmente non tiña nada preparado, porque claro, os que fan o neologismo del año están todo o ano pois lendo prensa, lendo xornais, buscando palabras, etcétera, para escoller as candidatas, vale? Pero eu non tiña toda esa capacidade de músculo nin de tempo. Entón, que fixen en 2016? Dixen, vale, pois vou facer como portal das palabras, vou pedir que a xente me mande as súas candidaturas. Entón, eu tiven algunhas palabras que son interesantes, outras que son un pouco improvisadas, como cada que, pero fantástico. A idea era simplemente mover a pelota para arriba e comezar a movelo. Vale, como dixen antes, estaba clarísimo que ia gañar por Coril, inda que estuvo un pouco aí máis ou menos empatado. Por exemplo, unha das grandes sorpresas foi a Migarimo, que atopou un montón de apoio entre a xente. Penso que había unha palabra un pouco útil. Eu, personalmente, era moi fan de Medéfilo, que teño entendido que se usa bastante no Brasil. Tamén pode ser porque me gustan moito as vedes. Pero bueno, están aí. A verdade é que este ano foi bastante amateur, por casa, pero como todo moi bastante familiar. Eu quedei moi contento co resultado, así que non o duvidei, e para o ano seguinte dixen, imos repetir. O ano seguinte xa, por sorte, eu estaba nese momento facendo unha tese de doutoramento, vale? Tiña un corpus de Twitter. É dicir, eu estaba recopilando tweets porque precisaba facer análisis lingüísticas, vale? Precisaba un montón de textos, entón estaba acumulando tweets. Entón, pude facer un tipo de análise analítica numérica para ver un pouco que palabras novas estaban un pouco máis usadas. Este ano, a verdade, que foi fantástico. Eu quedei moi contento porque surxiron palabras bastante útiles no día a día, non? Por exemplo, lembro que o Xiño Lavador foi unha proposta que se oficializou a través do Termigal ese ano, vale? Porque surxiu unha conversación durante o ano de como chamar o que en castelán é un mapache, non? Vale? Que non tiñamos equivalente, pois acudiros a outras linguas, onde evocan esa imaxe dun oso, porque os osiños lavadores o que fan cando collen a comida, aparentemente, pasan por auga, non sei se para quitarlle a terra, etc. Entón, usaban esa fórmula do osiño lavador, non? Entón, pois, oficializouse así para o galego, me tira como candidata, fantástica. Xornalixo, estaba aí un pouquiño a cousa entre xornalixo e lixornalismo durante o ano, finalmente parece que xornalixo estableceuse un pouco máis, que é bastante interesante, cosas como pancake tamén, bueno, hubo bastante palabra interesada. E tivemos o primeiro cero da historia do neoloxismo do ano, vale? Que é o micromecenado, pobriño. Penso que tal vez porque é unha palabra que estaba xa bastante metida por nós, non? Por veces estas palabras que son como moi comuns non levan votos, pero está ben tamén que estean aí, non? Justamente parte da gracia do neoloxismo do ano é que ti vexas que, o que digo sempre, que tan galega é unha cousa nova ou novidosa, ou pode ser o Xiño Lavador ou o xornalixo, como a micromecenado. Micromecenado diste, pois moi ben. Bueno, pois tamén é galega, non? O que digo sempre, as palabras máis interesantes do galego non son Bolboreta ni Lucofusco, senón casa, que é
moito máis de toda a vida e usámoslo moitísimo máis. Entón, bueno, este ano saiu bastante ben. Po ano seguinte, houve unha malleira tremenda por binormativismo. Isto eu supuxen que ia ter bastantes votos, pero quedei sorprendidísimo de case a metade da xente. Isto foi claramente unha tromba de xente gálica que dixo imos vir aquí a apoiar a iniciativa, porque de feito foi ese ano cando a GAL decidiu aprobar ese enfoque de comezar a apoiar o binormativismo. Isto é, a todo entón non estaba aquí a que alguén da GAL me corrixa, non estaba tan escrito ou tan fixo o feito de que a sociedade cara a que a GAL quería avanzar é unha sociedade na que se pode usar tanto a norma da Real Academia como a norma reintegracionista. Entón, a partir de entón, en plan, nós queremos que a nosa tamén sexa aceptada, non é tanto un substituir, coller a norma RAC e poñer a norma GAL por riba, senón que as dúas convivan na sociedade. Pois todo o mundo, penso que a proposta gustou bastante na sociedade militante galega, bueno, todo o mundo votou binormativismo en bloque. Mesmo por riba de Fodechinchos, que é tamén un clásico. E de feito, penso que Fodechinchos chega a ser outro ano e claramente sería gañadora. Pero ante binormativismo nada se pudo facer. Tamén Riquiño foi moi sorprendente este ano, porque non sei por qué, é unha palabra que non estaba en ningún dos dicionarios galegos, ese ano subiu un montón de uso tremendo. Non sei se foi algo relacionado con que se popularizara en algún tipo de programa na televisión estatal española ou algo así, pero bueno, comezou a usarse moitísimo, bueno, xa se usaba moitísimo, obviamente, pero houve un pequeno pico ese ano, non? E xo, bueno, pues, por que non? Vamos a facerlle un boquiño no xismoado que tamén o merece. E repetimos un cero con Xeoparque, como digo, das palabras que son un poquinho máis aburridas. 2019, houve moita polémica este ano, vale? Por que? Pola gañadora. Chuchador de clítoris. Vale, había moita xente que pensaba que este termo era demasiado familiar, demasiado coloquial, tal vez. Bueno, porque define este tipo de aparellos tipo Satisfyer, etc., vale? A xente, había alguén que pensaba que debía ser algo máis tipo succionado de clítoris, que un pouco máis formal, chuchador é como demasiado, vou dicir, vulgar para o termo. Que pasou? Que non sei por qué, chuchador de clítoris foi a palabra ou o termo que se escolleu para falar destos temas na Radio Galega e na TVG, e, por tanto, foi con diferencia o que máis se espallou, vale? Entón, claro, non tive prácticamente máis remedio que dicir, bueno, pois esta é a que ten que estar, non? Podo improvisar algo tipo succionador de clítoris, pero que realmente a que a xente escoita nos medios en galego, principalmente bueno, xa digo, a Radio Galega, TVG, é chuchador de clítoris. Pois alá fun con el. Así que foi. E claramente, como é unha cousa un pouco graciosa, un poquinho jijijaja, pois foi a gañadora. A miña favorita este ano, Babi con Xousiña. Pareceme mega ultra útil. Non lembro exactamente a definición que lle deu a persoa que inventou, pero era algo tipo esa sensación, bueno, esta tendencia, se queres, non? Da xente o que mencionábamos antes, de falar do galego sempre en termos de palabras bonitas, non? Ai, a volvereta, ai, o lusco-fusco, non? Etcétera. Como a folclorizar, non? Elevar certas palabras do galego por riba de outras, como ai, que riquiño, non? Ese tipo de actitude. Rebolado tamén foi probablemente das que tivo máis percorrido desde entón, vale? A verdade que foi un ano bastante interesante, tamén moi movido. E chegamos ao 2020. Non tardei nada en decidir que ese ano ia ser un especial pandemia. Penso que xa alá por abril ou por maio dixen, vale, isto é semellante cambio social que non podo menos que este ano dedicarlle completamente a esa tremenda cantidad de palabras que nos deu a pandemia, vale? Palabras algunhas se cadra que antes xa se unha vez como teletraballo, pero que ese ano sufriron un pico super obvio de uso. Tamén tive un pouco de polémica pola miña parte. Realmente a xente non se queixou moito, pero eu sufrín bastante para escoller, vale? Como vedes, a gañadora foi Surto. Vou poñer un pouco de contexto aquí. Vai ser a propia explicación que deu o John Amil en Twitter de como era a situación, vale? Ata o ano pasado, realmente, bueno, materiais sobre epidemioloxía en galego había ben poucos. Boas, Debilín. Materiais de epidemioloxía en galego, como digo, había ben poucos. Sempre o que contou John, os poucos que había usaban a palabra abrocho, con esa mesma metáfora da planta que xurde da terra, para falar do que en castelán son brotes, vale? Pero había moi pouco.
Entón, cando chegado o ano pasado, a Real Academia Galega dixo que palabra vamos a escoller para dar saída a este concepto, vale? Pois tiña máis opcións. Podían recoller ese pequeno uso que había antes e dicir, imos coller a brocho. Podían dicir, pois imos coller directamente o brote do castelán, mala idea, pero tamén a posibilidade. Podían coller a palabra que xa se usaba en portugués, que era surto, que tamén a recomendación da Asociación Galega da Lingua, ou podía facer o que fixeron finalmente, que é coller outra palabra, neste caso gromo, e dicir, esta é a nova. Entón, claro, se vas a usar coller unha palabra que non é, pois, ligado ao castelán ou ao portugués, digamos, unha palabra nova, por lo menos recolle esa pequena tradición, non, de usar a brocho. Non saias por gromo, que é un pouco raro. Entón, como moita polémica, moito rexeite nas redes a esta decisión, moita xente, especialmente dos ámbitos máis cercanos ou próximos ao reintegracionismo, que xa imos usar surto, non? Que foi un pouco o que comentaba, non? Por algunha razón, este certame ten bastante acollimento de xente próxima ao reintegracionismo. Penso que porque os que estamos próximos ou militantes no galego, en xeral, a mirante parte de nós, temos certa afinidade, entón vía moito uso de surto nas redes. Entón, claro, eu tiña a decisión aquí, vale? E cales poño de candidatas? Surto, gromo, surto e gromo, que facemos aquí? E dixen, pois mira, el juego es mío e lo follo cuando quiero. Dixen, vou poñer surto, porque se poño as dúas, surto e gromo, o resto de palabras non vai ter opción. Vais a convertir nunha especie de referendo entre norma gal, norma rag, é absurdo. Se poño só gromo, no fondo traiciono un pouco mes principios, porque penso que o surto debía estar aí tamén, joder. Entón, dicir, pois mira, vou poñer surto nada máis, e a toda pouco. Nada, a xente, obviamente, votou en masa a surto como esa especie de contraefecto contra o gromo da Real Academia, pero as outras tamén estiveron bastante repartidas. Eu, por exemplo, gustaba moito a expresión toque de recoller, máis que toque de queda, por iso foi a que escollín. Podía poñer calquera das dúas. Para mí, toque de recoller, personalmente, facime moi bonita. Teletraballo, pois a verdade é que tivo máis votos do que eu contaba, supoño que moita xente gostou de poder teletraballar ese ano, entón colleu a palabra con máis gustiño, non? Covidia, tamén, que é un pouco así máis coloquial, tivo un pouco de tal, e logo temos un par de ceros que, bueno, inevitablemente, con 11 palabras que había este ano, tanto desescalada como sociosanitario, pois era obvio que non todo o mundo podía levar os seus votos, vale? O ano pasado tuve máis un pequeno problema, perdín a conta de Twitter na metade do certame, co cal pude facer menos publicidade, así que unha pequena baixada de votos. Así que é fundamental que este ano, rapazas, nos axudedes a divulgar a votación para que recuperemos esa cantidad de votos que tivemos outros anos, vale? Conto convosco. Vale, agora toca, como non, as candidatas deste ano. Vale, como vedes, o criterio foi cambiando un pouco, non? O primeiro ano pedín ideas de candidatas, despois foi poñendo un pouco máis editorial, pero non vou poñer esta, pero esta non, etc. Unha constante durante estes tempos é que, retomando un pouco a idea original do nollisme de l'any catalán, o que fan é coller palabras que non están do dicionario do Instituto de Estudis Cataláns e votan para ver cal ten que entrar. Eu no comezo quería que fora algo similar. Cal foi o problema? O dicionario Stravís vai a fume de carozo. É moi rápido actualizándose. Entón, non o podía tomar de referencia, porque a mitad das palabras, en canto teño un pouco de uso, os Stravís van super a tope. Vale? E o da Real Academia Galega, pois hai palabras que non vai acabar poñendo en ningún momento. Pero, porén, ao principio foi o que tomei de referencia. Que pasa? O dicionario da Real Academia Galega tamén está comezando a actualizarse bastante rápido, a verdade. Entón, xa non tiña sentido coller palabras que non estean no dicionario. Vale? Ou de forma tan estrita, por lo menos. Así que este ano o que fixen, bueno, vou iterando un pouco no criterio, é coller palabras que a comezos deste ano non estiveran deses dous dicionarios. Ainda non se deu o caso, ou técnicamente sí, pero xa veremos, de unha palabra que estea nun dos dicionarios e noutro non. Vale? Cando cheguemos aí xa verei o que pasa. Por lo de agora, estas son palabras que ou non están nos dicionarios, ou entraron nun dos dicionarios este ano, que para min é evidencia de que efectivamente este ano fixeron ese chanzo extra de seren usadas como para que merezan estar como no xismo do ano, ou que unos datos nese Twitter, nese corpus de Twitter que veño recopilando de aí anos, como digo, vexa un piquiño de uso, vale? Así que, sen máis dilación, imos coas primeiras palabras. Sofogarismo. Curiosísima a gráfica desta palabra, vale? Tivo como un pequeno pico hai un par de anos, pensei que ia crecer, pero logo baixou. Este ano volveu a subir. Penso que a palabra que non vai tardar en entrar nos dicionarios.
por desgracia, obviamente, infelizmente, pero penso tamén con todo este rollo da pandemia, da xente pues, confinada nas casas, etc., estáse a reenfocar ou facer máis fincapé cada ano, por menos na prensa tamén o notei, na situación das persoas sen fogar, vale? Que están en situación de senfogarismo. Así que eu cando vin os datos e investiguei un pouco, esta palabra claramente tiña que entrar. A primeira delas, van ser 11, se lembro ben. A segunda, pequena excepción aquí, vale? Autocuidado leva no dicionario da Real Academia Galega desde decembre de 2019, 2 anos. Vale, pero por que aún así, decidí metela este ano? Vale, cando se engadiu o dicionario, eu xa tiña escollidas as palabras, de 2019, non entrou. E 2020 fixen especial pandemia, así que tampouco puido entrar. Decidí que este ano tiña que entrar bastante. Además, sorprendeume moito, porque eu intuitivamente pensei que se usaría máis no plural, pero non. Realmente no corpus atopo que se usa moito e moito singular, máis do que eu pensaba. É unha palabra que máis está cada vez máis presente nas conversacións, e justamente a raíz da pandemia recuperouse un pouco todo isto da paz mental, por sorte agora estamos falando moito de saúde mental, do tempo, dos efectos, pois, mesmo das condicións laborais, de como priorizar o estar ben, o noso benestar por riba de outras cousas, entón, pois, mira, vamos facer a excepción este ano, porque esta palabra penso que ten que estar, vale? A seguinte, a única que pode facer doblete este ano, vale? Pacinódromo, como comentaba ao comezo, perdón, está como candidata a palabra do ano, vale? Casi todos os anos adoita haber unha palabra que está tanto de candidata nunha como doutra, este ano é vacinódromo. É moi obvia, é un concepto moi novo que non tiñamos ata entón, un dosismo moi curioso, ata gracioso, non? Ben, penso que pode ser unha firme candidata a levar os votos este ano. Desde logo, esta foi das máis sinxelas de decidir para meter de candidata. Outra máis, streamer. É certo que é unha palabra que para moitos de nós vende hai uns anos, vale? Pero claramente notase que streamer é un concepto que ata hai 2 anos é unha cousa como moi de xente friki, ou de xente máis nova, ou máis metida polo eido digital, pero este ano, en parte pola figura de Ibai Llanos, no contexto español, xente que está fora destas cousas comeza a saber o que é un streamer, non? Cousas que como Twitch, non sabe moi ben como se nombra, pero sabe que hai unha cousa e sabe que hai un concepto, unha nova profesión que é a de streamer. Supoño que o mesmo, a pandemia impactou moitísimo nos nosos hábitos. A xente estaba na casa e comezou, todo o mundo dixo, vou facer streamer. O primeiro exemplo, aquí estou eu. Vale? A cousa que saiu desa burbulla de xente nova e chegou un pouco á sociedade xeral. Así que, ver, aquí temos o streamer. A seguinte, moi curiosa, debullar. Esta entrou no dicionario da Real Academia este ano, vale? Debullar no sentido de analizar un tema por partes. Imos debullar o problema do senfogarismo, non? Na cidade da Coruña, por exemplo. Vale? É un significado que xa se viña usando no galego formal desde hai un tempo, pero que se lle escapara, eu tampouco me decatara, por exemplo, os do dicionario da Real Academia. Cando vi que meteran este ano no dicionario, dixen, hostia, que curioso, non? Que tanto tempo que se leva usando e que ainda non investigase. Pensei, pois, vamos darlle o prazer de que sexa candidata, non? O neoloxismo do ano. Unha destas palabras normais que de súpeto te decatas de que se escapara, non? Eu, por exemplo, no dicionario da Real Academia Española, hai tempo cando engadiran, non sei se era golosina ou gominola ao dicionario, así, hostia, como non leva isto, se leva anos a usalo en castelán, non? Pois un pouco así o mesmo. A seguinte ten un pouco de truco, augadeiro. Augadeiro no sentido da constelación entre Capricornio e Peixes, no que noutras linguas se chama Acuario, vale? Os nomes das constelacións en galego, de varios corpos celestes, se lembro ben, pois houve unha proposta de nomenclatura do novembro de 2020, se lembro ben, vale? Estiveron involucrados a Asociación IO, os CEOs galegos, etc. Levaron unha proposta a Real Academia Galega que a aceptou en novembro do ano pasado, vale? De feito, na palabra do ano pasado, por tal palabra se incluiu Seteiro como unha das candidatas. Entraron no dicionario en febreiro deste ano, así que, dan o criterio, non gostou facer trampas. Por que particular está Augadeiro como de todas as posibles, digamos, novidosas formas de nomear as constelacións? Polo digo eu, vale? O programiña presentado por Esther Estévez. Co gallo do Samaín fixeron un pequeno vídeo explicando nomes das constelacións e por algunha razón o nome de Augadeiro deu moito que falar, máis curiosamente que outros, como Seteiro ou Arqueiro. Houve moita conversa ao respecto.
Entón, eu xa tiña pensado se cadra meter algún deles este ano, e claro, deume clarísimo cal deles tiñan que ser, Augadeiro. Conste que, por exemplo, chamarlle acuario é sempre unha forma menos recomendable según esa proposta, vale? Eu personalmente, se me permitides o comentario, penso que debían estar as dous en igualdade de pé. Se non acuario por riba. Por qué? Porque acuario que se di no resto de linguas. Eu entendo que augadeiro é o nome que se lle tivera dado se cadra de forma natural, porque representa unha persoa que leva auga, vale? Pero que esta palabra non xurdiu de forma natural. Estamos a creala agora. E, por tanto, acudir a unha secadra formación normal dentro do nome latín ou simplemente inspirado nas linguas irmás e coller acuario e augadeiro como homólogas, penso que estaría ben. Pero, como digo, é a miña opinión, vale? Estive falando con moita xente que pensa que realmente augadeiro é o que representa máis fielmente o proceso que tería seguido a lingua e, por tanto, máis normalizador, que é un argumento, a verdade, bastante convincente tamén. Entón, bueno, deixo aí, a ver que pensades vos. A seguinte é o xerador. E diredes vos, que fai isto aquí? Se realmente é un xerador de ar, non? Pois, curiosamente, estou a ver moita prensa, de feito, a TVG mesmo, a usar a palabra aeroxenerador, que é un castellanismo brutal. De feito, estaba a ver tanto que ata eu mesmo dubidei de que pasa aquí. Pregunteille a arroba en galego, en plan, pero aquí que está pasando? Aí dubidaba de min mesmo, xa, un pouco de gaslighting que me facía a prensa. Vale, non, é aeroxerador, non hai volta de olla. O sea, dicir, volta de olla, joder, eso sí que é un castellanismo. Aeroxenerador, mal. Aeroxenerador, ben, vale? E por iso está aquí. Simplemente para, aínda que non a bote ninguén, que a xente lle quede claro que é aeroxerador a forma que hai que empregar, vale? Non sei, flipei un pouquiño que estaba mirando os datos da cantidad de aeroxeneradores que crucei. O feito é que este ano disparouse moitísimo o tema da enerxía coa forza do vento e temos dúas palabras que responden a isto. A seguinte é eólico. Pero eólico non no sentido de un proxecto eólico ou enerxía eólica, senón no sentido substantivo de nese monte hai 3 eólicos, é dicir, o aparello en sí mesmo, o pirolo este que chantan nos montes, vale? Moitísimo, usouse, disparouse. Penso que é un uso que non tiña ata este ano mesmo. Non o puiden comprobar exactamente ou de forma definitiva, pero impresionante. De feito, ata temos cousas como macroparques eólicos, macroeólicos, é dicir, este tema falouse moitísimo este ano. Tanto porque hai xente que pensa que é unha boa inversión para revertir o cambio climático, como xente que está en contra polo seu impacto ambiental. Recoñezo que eu aí non teño opinión todavía, vale? Teño que informar un poquinho máis ao respecto, pero que está claro que o tema que está candente, así que por iso están tanto aeroxerador como eólico este ano. Votade pola que máis que irades. Eólico penso que das máis difíciles de entender, se a miras en illamento pensas eólico, pero eólico lo dicindose toda a vida, non. Non é un proxecto eólico, un eólico, dous eólicos, tres eólicos, vale? A seguinte, negacionista. Nesta tamén dubidei, porque realmente podía poñer tanto negacionismo como negacionista, vale? As dúas subiron bastante. Por exemplo, no Lexisma del año deste ano, escolleron negacionismo. Eu mirando os datos, penso que negacionismo ten un pouco máis de trayectoria, é menos novo, e negacionista sí. Penso que toda agora falábase do negacionismo, non? O negacionismo do holocausto, como unha cousa abstracta, algo que existe, pero que está como lonxe, non? Afastada, allea. Pero este ano como que moitos de nós afrontamos con que existen persoas realmente, non? Ese negacionismo do holocausto, non, pois hai negacionistas, está formado por persoas que de veras creen isto. É o mesmo agora co tema da pandemia, non? Fálase de que facer cos negacionistas, de teñen dereitos negacionistas, a entrar nos bares, etc. Personalizouse no individuo. E por iso escollín negacionista. Aparte de que, como digo, notei máis uso, penso que tamén socialmente é un concepto como máis novidoso. A seguinte é mimir, que é adorabilísima, é o máis fofiño no sentido luso que existe. Tamén está moi ben que todos os anos teñamos unha palabra un poquinho así máis coloquial, máis familiar, como as candidatas. Entrou no dicionario Stravís este ano, mimir, e por lo tanto merecía estar aquí. Aparte temos ese meme dos mimir, que se alguén non coñece que google Twitter meme mimir, que é moi coñón tamén, vale? E xa por último, que moitos adiviñastes cando vistes unha palabra de 3 letras candidata, NFT. Non sabía que facer con isto. Con isto de que son siglas, non tiña claro se merecía estar ou non, porque outras como ONG adoitan entrar cando están un pouco máis lexicalizadas, pero
é moi claramente unha palabra que estoupou en uso este ano. É claramente un concepto moi novo, un concepto mesmo que pode que este aquí, non sei se para durar, pero que está a facer unha pequena revolución económica en certos ámbitos. Así que finalmente dixe, mira, tira para diante. Se despois cambio de idea e non quero nos vindeiros anos meter siglas por outras razóns, pois todas meto, pero este ano NFT tiñan que estar. Para ben ou para mal, isto é como a persona do ano, ¿no? Que fai a revista Times, que non sempre algo bo, ¿no? No ano 30 e pico estivo Hitler de persona do ano. Este ano temos a Elon Musk. Non é que soa a persoa boa, é unha persoa que ten un grande impacto. Pois NFT está tendo un impacto, é unha palabra moi nova, aquí tiña que estar, vale? Con isto rematamos as 11 candidatas. Vou abrir agora o formulario que me está a dar un pouquiño de problema, vale? Na mentres, na caixinha de chat, non sei que lado está, deixando as vosas preguntas. Cando remate de abrir o formulario, miro e vou contestando. Parolamos do todo o que queirades, vale? Respecto ao certame, respecto a como escollas palabras ou palabras que pensades que tiveran que estar outros anos. Como digo, ide escribindo e vou abrindo o formulario. Vale. Pois xa está aberto. Mira que rapidiño. Vou deixar por aquí o enderezo, vale? Non sei se podedes pulsar ou non, pero polo menos que o teñades aí presente. Xa podedes ir votar, como digo, super agradecido se facedes toda a difusión que poidades, porque ao cabo isto non ten sentido se a xente non se involucra e non vota. Hai que facer disto algo de todo o mundo. Realizo eu porque alguén o ten que organizar, pero a idea é que participemos todos, todo o mundo vote, que sexa realmente representativo da sociedade galegofalante, vale? De todo o mundo. Vamos ver o que comentastes ata agora. Bueno, pois mira, justamente temos un negacionista aquí no chat do Brasil. Pois un saúdo, pero irmán ou irmá, vacínate, non sexas parviño, anda. Que a vacina salva vidas, non só estás apoiando en peligro a ti mesmo, senón tamén a todos os teus seres queridos e mesmo a sociedade, xente da que non coñeces e que estás a poñer a súa vida en xogo. Así que deixa de querer calquera cousa, neno, vacínate, vale? Nebilin, que palabra máis fea. Non liga tempo, non sei a cal te refires. Se me repites, comento cho que opino tamén. Os nomes dos astros. Vale, a ver, realmente isto é como todo, non? Cando se comezou a usar o galego de forma máis xeral nas escolas, por exemplo, no torno dos anos 70, non existía unha forma de dicir acera en galego, vale? Porque nas cidades se falaba castelán. No rural non había o concepto de acera, vale? Entón, houbo que inventala. En portugués usábase paseio, entón non se podía coller, porque era confusa cun paseo, non? Marítimo, etc. Entón, tomando, por exemplo, beiramar, creouse beirarrúa, vale? Houbo que inventala. Da mesma forma, falando galego, dicíanse Dios e Iglesia. Por qué? Porque os curas falaban en castelán, vale? Desa mesma altura, foise o portugués e recuperaron esas formas Deus e Igrexa, que xa existían na época medieval, pero que se deixaron de usar durante os séculos escuros, para reinsertalas no galego. Vale, que as constelacións pasa o mesmo, a astronomía non se facía en galego, porque teño entendido, por suposto, que alguén me corrixa se estou a dicir parvadas, por favor. Entón, estas formas non estaban popularizadas, non había, se cadra había alguén que usaba de forma individual, pero faltaba como unha recomendación que a xente pode decir, mira, non sei como chamarlle, mira, isto que recomendo, vale? Iso fixo o ano pasado. A mí tamén me sorprendeu que non se escollera Acuario, como digo, porque se o latín é Aquarius, todas as linguas, catalán, italiano, portugués, francés, etc., todas acuden a unha evolución de Aquarius a Acuario, pero é verdade que, efectivamente, o nome é o dunha persoa que está levando auga, non? Que está botando auga dunha... Pois non sei o que leva, un caldeiro, supoño, a verdade que non sei. Entón, pois, o augadeiro é unha palabra que xa existe en galego para falar desa persoa que leva auga dun sitio a outro. Entón, ten certo sentido, vale? Que sempre xa un pouco contraintuitivo. Eu apenas penso que deberían ser as dúas formas igual de válidas, vale? Xa non entro en potenciar Acuario por consonancia cos linguas irmás. Pero eu non vexo mal en absoluto que augadeiro sexa unha posibilidade, por suposto. Vale? Roleros, rolegos ou roleiros? Vale, rolero castelán. Non é o sufixo que se empregaría, vale? En galego. Tan castelanismo como dicir, pois, non sei, augadero. Non sería. En rolegos ou roleiros?
Roleiro sería a forma normal, vale? Porque o sufixo ego o que indica é como unha persoa que ven dun lugar, vale? Pois labrego vale, agora marchóseme, pero había algunha chairego, por exemplo, vale? Que ven da chaira. Entón, pódese crear rolego co sentido de persoa que xoga o rol? É un pouco forzar o uso do sufixo, non hai razón de ser. Agora, o uso que se lle dá entre algúns roleiros e roleiras de rolego como a persoa que xoga o rol en galego, bueno, pois aí pode permitirse, non? Porque así facemos un contraste entre o roleiro, persoa que en xeral xoga o rol, que pode ser, pois, mesmo chinesa, e rolego, non? Ese neoloxismo que subiu da comunidade para os que xogamos o rol en galego. Bueno, pode convivir as dúas, non? Nese sentido. Por certo, que se alguén quere xogar o rol en galego, irmandadesdodado.gal, a comunidade de rol 100% en galego, que está a dalo todo, con partidas, moi activa, nun sitio fantástico. Barcidródromo fea, comenta Nebilin. a mí fai moita gracia, porque é como este sentido de carreira, non? De preparados, listos, xa. Non? Temos que ir vacinando a todo o mundo a toda velocidade, canta máis xente, mellor. Entón, penso que está bastante curiosa. Non teño nin idea en que lingua xurdiu, pero sei que se usa en todas partes, polo menos na lingua romances. A mí faime gracia. É curiosa, ademais é moi descriptiva. Ti cando escoitas vacinódromo sabes perfectamente o que se fai nese sitio e para que está. Entón, nese sentido, do que máis lle podes pedir un neoloxismo, que sexa transparente, que sexa unívoco e que sexa fácil de lembrar. Así que o vacinódromo a tope. Eu non adoito votar no neoloxismo do ano, así que líbrome dese problema. Non teño que dicir que lo votaría, pero podría ser unha desas. Pois ata aquí, se non tedes máis comentarios ou máis preguntas, rapaces, e aínda non fixestes, a votar. Neoloxismo.gal, como digo, por favor, pasadelo a todos os vosos amizades, compañeros de traballo, familia, etc. Poñerei un tuit, pois se queres facerlle retweet, @xursodiz, vale? Con a maxenciña que sempre chama moito a acción. E nada, vémonos. Tedes de prazo, por certo que lo mencionei, ata o martes que ven a medianoite, vale? A noite entre o martes e o mércores pecho a enquisa, durante o mércores preparo un pouquiño, e o mércores ás 8 farei outro streaming, este moito máis curtiño, vale? Anunciando un a un os resultados, e como sempre, despois actualizarei a página web, así que podedes sempre consultar en neoloxismo.gal, a gañadora deste ano e tanto dos anos pasados tamén, vale? En calquera momento. E agardo vos dese streaming do mércores da semana que ven ás 8, como digo, e nada, votade ben. Un biquiño. Ata logo.